Bo día, o meu nome é Xavier Carnota, son membro de Tesgal e atópame acompañado, pouca presentación necesita, Blanco, produtor, promotor, manager, un dos históricos do espectáculo en Galiza. E o obxectivo desta mesa era conseguir unha linealidade un pouco na exposición do que sería o convenio. Comezar cos firmantes do convenio iniciais, un convenio que se ha cumplido 10 anos. Por parte da patronal, hai que decir que Blanco, representando a alguén, responderon dende o minuto cero que, por suposto, se sumaban e nos apoyaban na iniciativa. A outra parte da patronal non se pudo, teñen unha asamblea, non se puderon sumar, tamén non responderon desde o momento. E, bueno, temos que decir que tanto sindicatos firmantes, UGT, Comisións Obreiras e a CIGA declinaron o noso convite. Decidiron non sumarse. Non é dicir que me sorprendera, pero é sorprendente, non? Que os propios sindicatos firmantes do convenio non se animen a estas jornadas. Bueno, pero, a ver, eu descoñezo os motivos e como é o proceso, etcétera, non? Pero o que é unha pena que non poden estar, porque efectivamente cando debatimos dentro do convenio, pois as aportacións da patronal e dos sindicatos son o que construen o convenio, non? Se digo descoñezo entendo porque non está. Bueno, que é sorprendentemente extraño, non? Que non se animen a estar. Bueno, entón, o que iba a ser un pequeno reflexo dos firmantes do convenio e un pequeno debate se vai convertir nunha exposición así amistosa. Contamos que as vosas preguntas en calquera momento os podedes interrumpir, desde o Zoom tamén podedes lanzarnos todas as preguntas que consideredes. E para comezar, Blanco, como naceu, como foi a iniciativa do convenio? Como foi esa primeira experiencia pola vosa parte? Bueno, a parte histórica, eu estou agora, digamos, ainda como presidente de AGEN, entón, pois, me corresponde participar nas negociacións, pero a persoa que sempre estivo é a nosa xerente, que é Bea, que digamos que é a que seguía máis todo o fío histórico, pero non podía asistir hoxe, por eso tamén asisto eu. Pero eu sí que xa estaba dentro desa directiva de AGEN e, bueno, nese momento había unha patronal de empresas de prestacións de servicios albueres que era potente, e polo outro lado estábamos nós tamén pola parte patronal, e despois había outra patronal relacionada co que no convenio está denominado como a tipoloxía B, non? Pero digamos que esa iniciativa nos falo pola parte de AGEN, sempre tivemos interés en que houbera un convenio colectivo para poder xestionar o día a día, xa que realmente se un convenio e fora dese convenio e simplemente co Estatuto dos Traballadores ou a Directiva Europea é moi difícil poder establecer traballos dentro do noso sector. Non quero decir que o convenio facilite e o faga todo posible, aínda hai moitísimos, bueno, falaremos máis adiante, moitísimos problemas para axustar a realidade ao que é o convenio, pero sí que foi un paso moi importante. E a verdade é que, bueno, que era a patronal, digamos, quen estábamos tirando pola existencia dese convenio. Foi curioso, non? Que sempre se comentaba esa de que o convenio que foi a patronal, digamos, o que tirou máis pola súa polo seu arrinque que os propios traballadores. Bueno, eu creo que sí, pero probablemente se estiveran aquí sindicatos, non sei, tamén dirían que normalmente... Invitados están desde o mes pasado. Dirían que normalmente un convenio, pois poden motivar, digamos, a reivindicación dos traballadores ou do empresario, pero que a motiva justamente para alimentar un pouco a outro, non?
A verdade é que non era o caso, no noso caso era moi sincero, primeiro pola tipoloxía de empresas que participamos deste sector do espectáculo en directo, que no que moitas veces está moi difuminada a relación entre patronal e traballadores, non? A maioría das nosas empresas a parte humana ou a parte laboral é fundamental para o noso sector. Son traballadores que se formaron durante moitos anos con nós, porque antes era moi difícil formarse, sigue sendo, non? Pero para nós ese capital humano era imprescindible e era, digamos, tamén tiñamos a súa perspectiva, non? Tamén sufríamos como eles os horarios e as distintas solicitudes que nos facían para a realización de eventos e o tipo de eventos e horarios nos que tiñamos que desenvolver toda a actividade, non? Entón creíamos que era esencial que a través dun convenio, primeiro por regular todo eso, e nós sempre tamén nos tomamos como todo o mundo en que un convenio colectivo nos iba a axudar a evitar un pouco a competencia desleal e a loitar un pouco contra o intrusismo. Ese é outro dos puntos que quería tratar despois contigo. O que máis nos chama así de entrada do convenio digamos, a súa característica máis curiosa é o doble ámbito, o ámbito A e o ámbito B. Non sei como desde o teu punto de vista, ti que viviches, como nos podes explicar un pouquiño o porqué deste ámbito A e este ámbito B, cando, bueno, realmente todos os traballadores, a imensa maioría deles podemos participar tanto en un como en outro ámbito, a veces están solapados, e a diferencia non ven tanto polo traballador, sino pola empresa que realiza. De feito, o propio convenio define o ámbito en base a onde se fai, non quen traballa en el. A ver, a realidade é que este é un sector moi complicado, con moitísimas categorías laborais distintas, despois tamén poderemos falar das peculiaridades específicas sobre incluso dentro do propio directo, non? Nos eventos, digamos, móviles ou que se realizan en distintos sitios. Entón, eu creo que sí que é certo que esas dúas tipoloxías existen, non? E agora voume poñer desde a concepción dun traballador, dunha empresa. Pois creo que unha vez que é como un artista residente ou traballa nun recinto, non? Pois é lóxico que as súas necesidades e as súas reivindicacións vayan máis en relación ao usual que requiren os traballadores. Se asimila moito máis, digamos, a un traballador de calquera outro sector, é dicir, ten un horario, está moito máis claro cales son as xornadas de traballo, como están definidas, pois porque xa, digamos, que a instalación está aí, obviamente hai un traballo de que vas a ter que recondicionar todos os equipos, etcétera, o que traiga outro en xira. Siguen existindo características moi similares as que se producen nos eventos que se realizan en outro tipo de recintos, e que iso o leva un pouco a ese terreno. E despois, por outra parte, porque estamos falando na maior parte de casos de concesións administrativas, é dicir, que son empresas que están xestionando recintos públicos en base a un pliego e a unha serie de características e nos que hai unha subrogación deses traballadores tamén ás distintas empresas que vayan a cadar esa concesión. Sin embargo, a natureza do negocio, así o digo, o convenio non é óbice para estar nun ámbito ou outro, o sea, pode ser unha empresa privada, pública, pode ser unha concesión administrativa ou non. É máis en base ao recinto que a natureza de quen contrata. Sí, a ver, cando falo de natureza que contrata, refírome a que justamente a eses pregos que, digamos, definen as condicións nas que se vai realizar a prestación do servicio, non? E que teñen unha serie de características que forman parte dese prego e son condicións que todo o mundo coñece e que se poden establecer previamente, con moita antelación, si queres, non? E a realidade do espectáculo en directo en recintos que non son así, pois é que
construís un todo, non? E cada vez nun sitio distinto e unha tipoloxía distinta. Entón a planificación é moitísimo máis difícil a ese nivel, non? Eu creo que as variables que hai nun espectáculo en directo que se realiza nun recinto non habitual son moitísimo maiores que as que tes nun recinto estable, non? E que nese recinto estable ao que me refiro é eso, xustamente a que podes establecer moitísimo máis eses turnos, esa tipoloxía de traballo se asimila moitísimo máis a outros sectores, a moitísimos sectores. Por definilo un pouco máis gráficamente, sempre di Paco que o noso sector se parece ás mareas, a ir de marea. Efectivamente, pois digamos que nos espectáculos en directo en distintos recintos non estables, pois se parece máis a ser mariñeiros e nos recintos máis fixos se podería asimilar máis a un traballo máis funcionarial sin ningún tipo de connotación peyorativa do termo, nin todo o contrario, que eu non a teño. Sí, un estatutario, máis ben. Un estatutario, personal estatutario, sí. Un estatus, valga a redundancia, moi similar. E sigues vendo a vigencia de dos ámbitos desde o punto de vista da empresa? A ver, para nós o certo, sobre todo para as empresas que normalmente non optamos a concesións públicas ou, bueno, que traballamos en recintos estables, o certo é que poderíamos decir que non. Por qué? Pois porque na negociación, sobre todo o convenio, digamos que non necesariamente os intereses da tipoloxía A e B coinciden en moitos dos casos, non? E entón eso moitas veces se transforma nun hándicap, pero a realidade é que sí que son... sí que somos empresas que nos cruzamos, é dicir, tamén realizamos moitas actividades dentro de eses recintos pechados e tamén temos a opción de optar e os nosos traballadores tamén pois poden estar uns nun ámbito, outros noutro, que pasa en moitas empresas que bueno, teñen unha serie de traballadores nun ámbito e poden ter noutro. Entón, é difícil disgregalos en convenios distintos, non? Porque, ademais, te pensa que a aplicación do convenio está en función das características da empresa, de cal é a maioría, supostamente, a maioría do traballo que está a desenvolver. E iso tamén sería unha variable en distintos casos, non? Unha das preguntas que me gustaría facer aos outros membros da mesa do convenio, os outros sindicatos firmantes, e se realmente en algún dos momentos se plantexou se o ámbito A e B teñen que estar en convenios distintos. Falo do ano 2010, cando se fixe convenio, ou nunca, sempre se tuvo claro esa diferencia dos ámbitos, porque non é algo habitual dentro dos convenios máis xerais eso dos ámbitos. Entón, se en algún momento se plantexou, oye, podémoslo separar en dous ou vámonos únicamente a... A ver, xa digo que non, sí que o pensamos en distintos momentos, pero a verdade é que eu creo que é moi complicado facelo. É moi complicado porque as empresas teríamos que estar casi saltando de convenio en función de que traballo escolléramos, non? E entón, pois é complicado e, ademais, bueno, eu creo que tamén podería ser perigoso para os traballadores, eu digo desde a parte patronal, no sentido de como nos adscribíramos as empresas ou que decisións pudiéramos tomar para, en función de eso, ter aos traballadores nun ámbito ou noutro. Sí que é certo, insisto niso, en que, bueno, eu non sei hasta que punto cada vez que vamos abrindo unha vía de cousas específicas para o ámbito A e cousas específicas para o ámbito B, chegaremos a unha bifurcación tan grande que o faga nun momento dado inviable, non? Pero non creo que se dera o caso ata agora e máis ou menos creo que están convivindo bastante ben os dous ámbitos ata este momento. Por lo menos eu non coñezo reivindicacións por parte da patronal ou dos traballadores que quixera... liticios sobre traballadores sometidos ao ámbito B que a empresa quería que someterá, sobre todo por tempo de citación. O ámbito B exige unha planificación anual, o ámbito A permite
por las propias características dos eventos, esa citación con 5 días de bueno, eso está dentro do Estatuto dos Traballadores e é algo que, a ver, todos temos esa... Pero qué curioso que todos temos esa obriga. Agora, a ver como non me meto nun berenjenal. Me vou che tirar da lengua, eu sepa. Pero a o Estatuto dos Traballadores nos di que efectivamente nós temos que planificar con 5 días de antelación, non? É certo que no convenio incluso houve momentos nos que figuraba menos, etcétera. Pero tamén é certo que os nosos traballadores saben que moitas veces, sobre todo no sector A, que iso é moito máis difícil no sector B por esa planificación. Ti pensa que nos recintos estables, pois, bueno, non quero falar agora do Wi-Fi Center ou de sitios así que teñen unha programación de 2022, agora, bueno, de 2023, realmente, non? Ou a maioría dos auditorios e teatros poden facer unha planificación a moi longa distancia. No ámbito A, tanto os traballadores como os empresarios somos conscientes de que iso moitas veces non pasa e que moitas veces incluso esa planificación é modulada por distintas cousas alleas, por suposto, ás empresas e aos traballadores, pois por distintas causas, por unhas obras que xurden nun terreno, etcétera. Pero eso non quere decir que non teñamos que facer esa planificación con antelación e ese ten que ser o obxectivo. Agora ben, hai imponderables que ás veces non o permiten e nos fan variar moito as xornadas. Ti pensa que nunha produción, nun recinto que non está preparado para iso, estou falando ahora mesmo dun Prado ou de calquera sitio, pois efectivamente a produción ten que planificar suficientemente como para saber cales son os horarios que se teñen que desenvolver e todo, pero sempre poden xurdir distintas cousas que bueno, que fagan adaptar ese tipo de cousas. Eu a verdade é que me ten pasado máis veces que dicir, isto non quere decir que moitas veces sí que é certo que se intenta justificar que imposible por esa variable planificar, non? A planificación sempre se pode facer e antes do convenio é probable que nin os empresarios nin os traballadores tiveramos esa sensación de que era posible e que tiñamos que facelo así. É dicir, eu sempre, moitas veces cando me preguntan se se cumple ou non se cumple o convenio laboral, eu creo que iso o primeiro sitio onde hai que medilo é na planificación. É dicir, obviamente, se alguén está facendo unha xornada na que non planifica 2 horas para xantar, etcétera, etcétera, bueno, as distintas planificacións que teña que facer, non está cumplindo o convenio. A realidade vai ser a que sexa e debería axustarse, para eso está a produción, principalmente, aos horarios que están previstos. Pero na planificación é onde resulta fundamental. E antes, moitas veces, non se planificaba así. É a planificación a que, de feito, dá a calidade a unha produción e a que diferencia a uns produtores de outros. Todos os técnicos sabemos, temos o noso plurito, nos gusta incluso un pouco este pequeno caos, esta improvisación. O que non é acertable, creo, é que algo xa este mal planificado. Saber que va a ser unha xornada de 8 da mañán a 3 da mañán sin parada para comer para sentar. Pero bueno, nos estamos indo. Volvendo ao principio, outras miñas sensacións do tema dos ámbitos e do tema dos firmantes daquel convenio é a ausencia de representación dos traballadores do ámbito A, o que nós pretendemos ser con Tesgal. De feito, fora de Tesgal, eu non coñezo demasiados traballadores en outros sindicatos, dos que declinan estar aquí con nós, pero pode ser que o mellor ese convenio se centra excesivamente no ámbito B, porque tamén a representación da patronal é, en moitos casos, multinacional nese ámbito B, a representación do sindicato, digamos, moito máis o que falabas antes, máis estandarizada, máis al uso de labores habituais e intereses habituais que no ámbito A. A ver, a realidade é que, bueno, por distintas causas, a patronal existente actualmente na negociación do convenio do ámbito A
e efectivamente sí que é probable que a representación sindical principalmente sexa por suposto dos traballadores en xeral, pero especificamente digamos que os representantes sindicais ou digamos aqueles que están máis sindicados pois son do ámbito B. Eu creo que eso sí que pasa. Empresas do ámbito B, digamos, teñen máis, non só máis presión, máis medios, estamos falando incluso moitas que falábamos de empresas concesionarias, que a súa estructura de abogado, de que o mellor pues, nos sobrepasa un pouco. Digamos que os dos intereses son tanto máis, digamos, estándar do resto dos traballos, afiliados traballadores a grandes sindicatos, grandes empresas e unha negociación, non sei se na negociación do convenio viviste deses un pouco ou non foi así percibido. A negociación do convenio, pola parte patronal, asisten todos aqueles que son representantes desa patronal e que están asociados. É dicir, que non necesariamente teñen que ser empresas asociadas a GEM ou a Escena Galega, que somos os que estamos presentes actualmente na negociación do convenio, sino que calquera empresa que reúna a unha serie de empresarios con unhas características, a empresa que sexa, pode pedir participar. E, de feito, creo que desde o negociación do convenio colectivo sempre se convidou a empresas ou a outros para que se reúnan e participen da negociación. Pero, por distintas causas, actualmente, o que decía, que estamos máis un pouco as empresas ao ámbito A, tanto a Escena Galega. A Escena Galega ten unhas características moi concretas, non? E nós que sí que temos máis participación transversal no sector e pois non hai actualmente outras asociacións. Na negociación do convenio inicial houve unha empresa, unha asociación moi importante que reunía os proveedores e prestadores de servicios. Agase, non? Era moi importante. Desgraciadamente Agase pois desapareceu, agora está aí Agatec e esperamos que se poda tomando o pulso e esperamos que retomen incorporar. E pola parte dos traballadores, pois, os traballadores, primeiro, poden sindicarse en calquera sindicato. É probable que o que di sexa certo, que nos sindicatos de clase que participan dentro da negociación do convenio non hai moitos membros do sector A. Pode ser. Eu, a verdade é que sí que teño esa percepción, pero é unha percepción persoal, non? Iba por si nesas negociacións intentando que isto seña un pasado do convenio para despois falar do presente de onde podemos chegar ao futuro. Si na orixe desa negociación do convenio notouse esa falta de presencia de sindicatos do ámbito A ou non notastedes? A ver, como digo isto sin... As reivindicacións dos traballadores do sector do ámbito A estaban moi pegadas ás reivindicacións que tiñamos os empresarios do ámbito A. Obviamente non son as mesmas, uns somos empresarios, outros son traballadores, é unha diferencia abismal, non? Pero sí que os obxectivos mínimos. E nese momento, a verdade é que non tiñamos unha presión por parte dos nosos traballadores. O certo é que maioritariamente seguimos sin tela, pero non tiñamos unha presión sobre as reivindicacións máis aló de cousas tan evidentes que tamén eran para nós, como que as xornadas non poden ser eternas, todas estas cousas que temos falado en distintas ocasións e además no ámbito A, e ti sabes perfectamente, o empresariado que participamos no ámbito A tamén estamos no tajo moitas veces e tamén temos esa comunicación co resto de traballadores e sabes un pouco que é o que están. É dicir, eu nese inicio, polo menos, agora vería que ir vendo e ver como se vai modulando e cales son e como de verdade o están vendo os traballadores do ámbito A, porque eu falo cos meus, non? pero non tampouco con todos. O
e que outras cousas ou cara onde podemos avanzar, pero a verdade é que eu creo que inicialmente pois sí que estaban recollidas, que partíamos unha base de que era ir á guerra. É dicir, ibas a unha producción como que vai unha guerra que non sabe cando vai volver e non sabe que iba a facer ou... Entón, bueno, a verdade é que cambiouse moito, non quero falar xa a nivel de riscos laborais e de todas estas cousas, etcétera, non? Pero a verdade é que eu creo que avanzouse moitísimo e que creo que a nosa misión é seguir avanzando e moito máis ainda. Si, por lo menos eu teño a mesma sensación de que a coincidencia de intereses entre, digamos, a rama empresarial e a rama dos traballadores, a rama profesional, moitas veces é a mesma. É a mesma porque nin as propias empresas lle interesa esa carencia do que falamos, que xa penamos canas, vivimos en outros anos de jornadas interminables, de medidas de seguridade, de ningún tipo de planificación, e define un pouco ben o de ir á guerra. Sí creo que temos esa coincidencia de intereses. Pero non me deixa de chocar o que te decía, o que os grandes sindicatos, que os volvo a decir, non declinaron estar aquí con nós, como foi esa negociación entre eles e as patronais, pero tamén son grandes patronales, o sea, as patronais do ámbito B, en moitos casos, salvo pequena excepción, son enormes empresas multinacionais en algúns casos. Non sei se pudestes falar de tú a tú con eles en esa negociación. A ver, ti, fíxate que alguén digamos, sigue un pouco a mesma línea na que naceu, pero esas empresas as que falan formaban parte da outra asociación que con nos motivou o convenio laboral, que era Gatec, e formaban, non era unha patronal separada, sí. Formaban parte, é dicir, o ámbito A e o ámbito B estaban conxuntamente nunha mesma asociación de prestación de servicios para o espectáculo. Non todas as grandes do ámbito B estaban... Non quero dar nomes, pero bueno, unha que probablemente temos na cabeza sí que estaba aí, que eu saiba, e ademais participaba activamente nas reunións da negociación do convenio, ata onde eu sei, xa digo que eu nese momento non participaba nas reunións, pero sí que a seguía e, bueno, sei que estaban aí. Pero a ver, ao final eu creo que a negociación do convenio é algo relativamente sinxelo, non? Se trata de recoller as reivindicacións que teñen os traballadores e as reivindicacións que teñen as empresas. Para recoller as reivindicacións das empresas, pois xa expliquei un pouco que a través das nosas asociacións patronais, e para recoller os traballadores ou están os sindicatos ou clase ou están os sindicatos que entendo que ese é o motivo de Tesgal, de ser unha forza sindical que sirva para a negociación tamén do convenio colectivo, non? E entón, bueno, pois eu creo que sí que sería moi importante que un sindicato que recolla as necesidades ou demandas dos traballadores do ámbito A participe no convenio, na negociación do convenio, por suposto, porque sería unha aportación moi interesante. Xa digo, para min un pouco que dame igual que o faga a través de sindicatos de clase que o faga a través de un sindicato, pero a min que a voz dos traballadores do ámbito A este aí pareceme moi ben e pareceme imprescindible. Que conste que despois teremos tamén, espero que teñamos oportunidade un momento, de que teño a sensación de que é moito máis fácil recoller as reivindicacións máis comuns do ámbito B que as do ámbito A, que en casos chegan a ser hasta contradictorias en moitos casos dos que eu teño vivido, non? Creo que aí fai falta unha perfilación. Non te entendo. A ver, que é moito máis sinxelo probablemente recoller as reivindicacións dos traballadores do ámbito B
que son moito máis comuns que as reivindicacións dos traballadores do ámbito A. Porque o ámbito A é menos común, digamos, é máis característico, é máis efectivamente, peculiar. a eso me refiro, é moito máis disperso, moito máis, bueno, a infinidade de postos de traballo que existen, etcétera, etcétera, e entón é moito máis difícil. E por riba hai unha variable, ou había principalmente unha variable que alteraba un pouco todo e alteraba incluso o espírito do convenio, que era o grande número de empresarios autónomos que había, non? Que iso, eu entendo que un pouco, bueno, sabedes que en Barcelona, pues, sí, etcétera, non? Bueno, que é algo que estaba un pouco de queixón. Unha das cousas que se van a comentar na mesa da tarde da estatal esa situación ahora mismo en Cataluña para coller un poquinho máis de información de primeira man deles. E no caso do ámbito B, pois tampouco tiñan esa alteración, digamos, dos empresarios autónomos, é moito máis difícil nese caso. Entón, bueno, o ámbito A é complicado e é tan complicado para min, é dicir, así a bote pronto e para resumir un pouco todo ese pasado, creo que o convenio foi moi importante, que foi fundamental, que sin duda, que ademais levounos a grandes avances, pero a reivindicación de alguén sempre foi que este é un sector especial. E é moi difícil moverse nos marxes habituais do Estatuto dos Traballadores e a Directiva Europea. Por suposto que neses marxes tens que moverte, pero digamos que ten que ter un ámbito especial, igual que o ten outros sectores, como o que falábamos do mar, ou, digamos, os turnos que poden facer os médicos, etcétera, non? E creo que iso sí que está en consonancia con moitos dos traballadores, a miña percepción individual, deste sector, que moitas veces non están tan preocupados por facer unha xornada un pouco máis longa do que é habitual nos estándares da xornada, e que, bueno, digamos que serían felices traballando 6 meses e descansando 4, digamos, facendo os turnos de outros. Un dos objetivos primeiro desta xornada que foi a difusión do convenio, non? Coñecer en que punto estamos, que normas son as que nos afectan, e eu creo que despois abriremos un debate que internamente moito xa temos de temos resposta realmente con este convenio, o sea, un réxime especial, como dis, como o caso do mar, son réximes similares aos que usan os médicos, onde fan as guardias e despois descansan, incluso o réxime especial dos artistas, que anos, volvemos aos que xa temos uns aniños, anos atrás traballamos para ese réxime e eu con experiencias bastante satisfactorias porque te permite, por ese caso, traballar durante no verán pois nos 60 días faz 15 ou 20 fechas e agora regularizalo pois equivalen ao mellor a 5 meses de traballo. Avances por aí, védelos posibles, ou polo menos a apertura dese debate para ver si ten sentido traballar por aí. Aí estamos falando de dúas cousas distintas. Un é o réximen de adscripción á Seguridade Social, que é do que fala este o réximen de artistas, que efectivamente pois era importante e daquela creo que eso, que incluso podía recoller os técnicos. Despois ese réximen especial da Seguridade Social dos traballadores transformouse en un réximen xeral de artistas que actualmente, e no que só teñen cabida os artistas, e agora falaremos tamén desa definición de artista. E por outro lado está o réximen laboral a nivel pois un pouco do que consideramos que debería de ser un sector especial e específico este. E por que o debería de ser? Pois, por razóns evidentes, eu creo, non? Primeiro porque boa parte do noso ámbito, non todas ni moito menos, a verdade é que en Galicia probablemente aínda máis, non? Pero moitas das actividades que se desenvolve dentro do noso sector están relacionadas con artistas, que hai unha expresión artística, etcétera, non? Despois hai moitos outros eventos e outras tipoloxías nas que non hai artistas, pero moitos deles
a gran maioría dos que... Unha grandeza de Galicia, a cantidad de artistas e de músicos. Sí, non? Entón, aí eso xa perturba un pouco todo, non? Porque, a ver, un artista, primeiro, agora estáse falando do estatuto de artista, etcétera, etcétera, pero a clasificación de artista entre traballador, empresario, etcétera, bueno, pois é tan variopinta como o noso propio sector de espectáculo, non? E este é un plantexamento que teño feito en distintas ocasións. Eu que tamén son manager, bueno, e me movo con algún artista, etcétera, pois teño vivido que traballo con unha serie de técnicos que viven co artista, casi levan a mesma vida que o artista, en canto aos horarios, forman parte da actividade artística, uns tocan cordas, os outros botóns, pero realmente teñen a mesma vida, é dicir, e eu sempre plantexo o mesmo, non? Entón teño un concerto hoxe en Santiago e resulta que pois, remato ás 12 da noite e quero coller un avión a Sevilla ás 7 da mañá para irme a Sevilla. Bueno, eso nunha xira continua é bastante habitual, porque desgraciadamente tamén aí non co booking non podes ordenar todo como che gustaría, non? E que é outro problema, que tamén canto máis o cochigamos millor, non? Pero ao final faz ese salto e entón realmente eu podería levarme, se é asalariado meu a ese técnico, pois non lle estou permitindo o descanso nocturno, despois ademais ese traballador vai coller un avión, chega, vais ir a dormir a un hotel que vai estar ali, o millor temos unha proba pola mañá, ten que romper ese turno, ir probar, volta ao hotel a descansar, vamos comer, despois quere ir a ver non sei que específico do local. Digo que unha xornada normalmente, se se parte, ten un punto de ruptura na xornada, pero son... Pero si entendo que dis que podo, se eu, por exemplo, estou xestionando o equipo dese concerto, ten máis en común ese técnico o que non se lle permite estar no régimen de artista, ten máis en común o seu traballo co artista que conmigo mismo. Claro, é que para mí é unha definición que non existiría, que sería que ese un técnico artista. O técnico do artista. É un artista no sentido de que eu non podo cambiar esas pezas, igual que non lle digo a un artista, non, mira, o batería agora non pode tocar, que se lle pasan as horas ou que... Non, ese técnico igual, que quen o quere... que quere que sexa ese é alguén que para conformar o seu espectáculo esa figura forma parte principalmente do espectáculo, en casos incluso que poden chegar a disparar cousas e todo, pero en calquera caso como mínimo, aquí non quero ser cruel, pero digo que un técnico que non lle estropee, digamos, o seu show e como é habitual, alguén que suma con ese artista e configura un son para cada sitio, que ademais é quen vai facer que ese artista, esa ilusión que sempre ten o artista de que como sona el, sone fora, non, etcétera, pois é o que é unha figura fundamental. Entón, o mellor ten moito máis na definición do son dese espectáculo que un instrumentista que ten unha participación un pouco menor, non? Entón, por que un é artista e outro non? Conceptualmente, para min, esa é unha figura de técnico artista e actualmente dentro do convenio eu non me podería levar de xira a un asalariado con esas condicións porque estaría vulnerando totalmente todas as normativas, non pode ser. Completamente, pero igual que falábamos de que a veces traballamos no ámbito A e no ámbito B, moitos dos técnicos traballamos no ámbito A e no ámbito B, logo vimos un artista. Entón, como nos complica isto de agora estamos en régimen tratados como artistas, despois, o sea, falo dunha división completa. Dividimos ámbito A nun convenio, ámbito B outro convenio. Daí a complexidade absoluta e do enorme traballo que
que habería que facer nun réximen especial, non? Por todas esas distincións, é dicir, ademais, ese técnico artista do que estou falando hoxe, que ten un concerto, mañá é un técnico montador noutro sitio, non? E entón, bueno, as categorías profesionais, ademais, están pensadas ben sempre por unha titulación ou ben por un número de tempo que estás nesa categoría que che dá o dereito a sempre estar dentro desa categoría, non? Entón, ese é outro ámbito que hai que pensar moi ben, porque... Aí quería tamén que podemos fiar agora co tema das categorías, de como as categorías actuais dan resposta, crees que dan resposta ou non, especialmente no ámbito A, a realidade, as categorías que temos no convenio. Consideras que deben ser obxecto de estudio ou non? A ver, o son e de feito nós o temos plantexado en distintas ocasións dentro da negociación, incluso a última vez pois os sindicatos nos dixeron, vale facernos unha proposta sobre o cambio das categorías, non? O que pasa que aí sí que hai un cruce outra vez entre o ámbito A e o ámbito B, non? Entón, hai, digamos, hai unhos dereitos que xa teñen unha serie de traballadores que están adscritos a unhas categorías e non se poden mover tan facilmente do tipo 1 ao tipo... Ti non lle podes restar unha categoría... Si unha vez que ten consolidada a súa categoría, non podemos dar esa Exacto, categoría. non? Entón, pero creo que sí que habería que darlle unha repensada a todo, a todas as categorías. E no ámbito A son tan complicadas, pero por eso tampouco se trata de facer moitas. Ao final o que reside é que se un traballador adquire a categoría, imaginamos, pois alguén desenvolve durante 3 meses técnico de PEA. Poñamos un exemplo que o técnico de PEA ten un salario que uno faría e o técnico de monitores con outra categoría distinta. Pois, unha vez que adquire a categoría de técnica de PEA, cando sexa técnico de monitores sigue tendo a remuneración de técnico de PEA, non? Eso é algo lóxico e algo claro. Entón, bueno, hai que darlle esa repensada pensando moi ben, e eu creo que aí que sí que en común entre os empresarios e os traballadores, pero de feito non nos atrevimos realmente a facer un plantexamento total, porque son moitísimos, xa non quero decir na producción, é dicir, pero aquí cando estamos falando de técnicos, pues, nos estamos centrando un pouco máis ahora no son iluminación, pero técnicos de espectáculo hai de todas as categorías e en producción hai innumerables categorías tamén laborais, pero eu creo que sí que é un traballo que habería que desenvolver e axustar máis, non? Entón, bueno, non creo de todos xeitos que estén desacompasadas no que se refire a remuneracións. Primeiro porque comparativamente con un convenio que é moi similar a este, que é o de técnicos de audiovisuais, eu creo que desde a perspectiva para os traballadores este convenio é bastante millor, é dicir, recolle moitas das reivindicacións aos técnicos audiovisuais que ainda non conseguiron no seu convenio, bueno, e que incluso os sueldos pois teñen tamén unha catalogación maior. Date conta que no técnico audiovisuais un técnico de son o millor remunerado non chega a categoría 3 do noso convenio. Tamén teñen outras xornadas completamente diferentes, unha planificación moi superior. Non necesariamente. Nos analizámoslo moito internamente, desde Tesgal usamos moito convenio de audiovisuais para... É moi similar, digamos. Pero é que o cómputo... É o máis similar, non sei se moito, pero é o máis similar que pode haber. Moito. E o cómputo bisemanal deles que están reivindicando é achegarse o que temos nós. A ver, é certo que a planificación, e que outra vez voltamos ao mesmo, a planificación no audiovisual, no que principalmente falamos de rodaxes tanto de cine como televisión,
non quero dicir que son máis planificadas que os espectáculos que desenvolvemos nós, pero sí que digamos que son máis fáciles de que non xurdan tantas variacións, aínda que poden xurdir, porque un actor de repente, bueno, teñen moitísimas variables, lóxicamente, tamén. A diferencia fundamental está que nun espectáculo en vivo é en vivo, é o vivo. En ese momento, aí se realiza, en fin. E hai, en fin, unha produción audiovisual normalmente, pues, pode surdir un retraso, e se non gravas hoxe, pode gravar mañán, que poderá poñer un sobrecusto. Todo ten un coste. É unha comparación que eu realizo, poño habitualmente a nivel de riscos laborais, ahora co famoso decreto 1627, no sentido de que nos temos que realizar unha obra aquí neste momento e senón é o absoluto desastre, é dicir, non hai nada. Se acabou o traballo. E ademais un mogollón de xente que ten unha entrada para acceder, digo, que non podes fracasar. Podes facelo mellor ou peor, pero non podes fracasar. Eso ten que sair adiante. E entón, efectivamente, non podes sair adiante en base a, como probablemente pasaba máis antes, en base a exprimir o traballo de todos os que están ali, non? E iso é o tamén se pode facer que o éxito que desde o meu punto de vista diferencia a unhas producións de outra é a previsión de imprevistos. Non se pode decir, que pasou isto e de repente non temos un plan B. Canto máis plan B teñamos na produción, por suposto, de máis calidade a produción, de feito. Sen ninguna dúbida, pero bueno, que estaría encantado de que como chegamos aí, é dicir, chama de planes B que se pode chegamos aí, un accidente de coche que... No, refírome de como chegamos a que eso, a que ter unha mellor, unha peor produción se avalíe a hora de ese traballo, non? Digamos, porque ao final si vas con unha empresa e vas a traballar, si tes unha mala produción, tes un marrón, porque te vas a comer un marrón, pero habitualmente tampouco pasa nada despois. Entón, por qué? Falta denuncia, non? Non, ás veces non é tanto a denuncia como... Non só denuncia, non me refiero a denuncia formal, o feito de decirlo. Perfectamente, e tamén pode faltar desa, non digo que non, e é un tema... Pero sí que falta polo menos esa comunicación de decir, no, mira, isto é por isto, e debería ter, bueno, eu creo que aí entre as diferentes mercantilistas temos que establecer unha serie de contratos que fagan que se pasa teña un castigo económico, que é o que mellor entendemos todos, porque xa o ten, non? Efectivamente, se planificas mal tamén vas ter maiores costes, eso seguro. Pero, bueno, deberíamos de traballar tamén nese ámbito para que eso pase. Eu, a verdade que teño que decir que creo que en Galicia temos un nivel de producción en líneas xerais bastante positivo. Temos un nivel técnico altísimo, altísimo e un nivel de producción bastante alto. Exacto. Entón, sobre todo, bueno, cando estás habituado a viaxar por distintos recintos, digo que ver o malo non quere decir que ti porque vexas o malo estás facendo ben, non? Pero bueno, sí que te das conta de que aquelas cousas que podes aprender pues, son menos das que... Podes aprender a non facelas, incluso. Entón, eu a verdade é que sempre digo que podes aprender, incluso eu aprendo en todo, incluso o que está mal feito do que outros podes facer mal ou ben, digo, sempre se aprende neste sector, que esa é unha das... un dos grandes problemas tamén de articulación do sector, non? Un dos hándicaps que temos, e creo que é onde ibas por aí, e que este é un traballo vocacional. Entón, moitas veces, pois, aceptamos moitas cousas pola nosa vocación. Tanto traballadores como empresarios. Entonces, permitimos que as cousas se fagan mal, incluso por vocación. E isto me permite fiar unha parte que a min especialmente me preocupa moito, que é a administración pública. Como podemos, non sei de que maneira, claro, aquí me gustaría ter interlocución de outros compañeros de sindicatos, todos coñecemos casos de concursos, de
de administración que non é posible cumplir o convenio, o que é moi difícil, o que con que se torza unha... Falamos da planificación, con que se torza 1 milímetro vai todo tan pillado que se torza 1 milímetro é moi difícil o cumplimento do convenio. Como vedes esa posibilidade? Como poderíamos organizarnos? Como é difícil facer, vos que tratades moito máis diariamente que a administración pública, como é difícil facer entender a moitos técnicos de cultura estas cuestións? Eso pasa pola nosa culpa. É dicir, a realidade é que a administración ten que... Solo faltaría que non teña que cumprir a normativa vixente, non? E ademais, pois, ten que realizar os pregos acorde aos prezos reais e dos convenios do sector. Ademais, moitas veces, bueno, isto sería outro tema moi longo sobre cale si só o criterio económico é o que ten que decidir cale a adxudicación e non é eso que emana tamén da Directiva Europea sobre a Lei de Contratación Pública. Sin embargo, a nova, que se non canta a nova Lei de Contratación, si dá un peso enorme. A nova Lei de Contratación Pública di que ten que ser a mellor oferta, e a mellor oferta é un conxunto da prestación que se realiza no prezo que se realiza, pero nunca di que ten que ser o máis barato, que é o que moitas veces se entende. Pero non quero entrar aí, que ese é outro tema. E é máis longo. Pero cando digo que é responsabilidade nosa, é dicir, desde o momento que existe un convenio laboral e desde o momento que nese convenio laboral se fixa unha comisión paritaria, todas as denuncias que cheguen a esa comisión paritaria que estén, sobre todo, se venen por parte de administracións que están vulnerando os convenios, son denunciables. E a comisión paritaria ten que actuar. Ten a obriga de actuar para preservar o convenio. Desgraciadamente non chegan, ou chegan moi poucas, ou casi ningunha. A min que me convocaran para paritaria por... E eu mesmo que teño visto ese tipo de situacións as teño comunicado, pero hai que facelo de forma fehaciente oficial. Moitas veces xogamos o mesmo de sempre. Os concursos, ao final de 15 días, pum, entre que te posa o concurso, ves, diso, vou despois, e hai que denuncialos aí nese punto. De todos xeitos, tamén dixe unha cousa que non debería de ser así, que non é así, ou polo menos non debería de ser así. É dicir, cando hai unha variación non? Porque hai unha variación sobre ese concurso, non? E despois ao final te comes ti. Eso nunca debe pasar. É dicir, a lei tamén de contratación pública recolle que as variacións dun contrato hasta unha porcentaxe pois teñen que ser remuneradas. Que é o que pasa habitualmente? Pois o que pasa habitualmente é, volvemos ao mesmo, a ese deadline que temos da celebración do concerto, no que ademais desa parte vocacional que ti dis, queremos facelo ben e o mellor posible e máis aló. E esa é a nosa motivación, e con eso xogan todos, que mira estos que siguen aí, e eu aquí metendo nun prego. Ten que estar definida cal é a xornada, ou polo menos cal é o prezo por xornada, e se esa xornada varía e ese prezo varía, despois terás que remuneralo. Pero iso non é habitual nas adxudicacións da administración, que este marcado nin o precio da xornada nin cal é a xornada. É unha briga que teñen. E probablemente tamén nós, como asociación, sindicatos e todos, temos que ponernos máis as pilas. Podemos traballar nese sentido. Sí, home, a ver, por parte de AGEM, para nós é vital. Eso é vital porque eso que provoca ao final justamente é que, bueno... esa devaluación, cando antes falábamos de que Galicia é un sitio, eu teño que recoñecer que teño visto cousas que van a menos cando... Sí. E iso é terrible. Iso é terrible porque... sobre todo porque a mellor oferta se considera máis económica. Sí. Donde ano tras ano vai devaluándose a calidade dun servizo que se brindaba pois a un evento anual dun concello, por exemplo, e que continuamente se vai devaluando.
Aí fíxate, hai unha diferenciación que, por suposto, que teñen moitísima máis experiencia que nós e son empresarios moito máis formados que nós, etc. Na construcción, é dicir, na construcción teñen un emprego no que salen todos o miligramo de area, etc. E tampouco un constructor se lle ocurre poñer granito en vez de ladrillo para que quede máis bonito. Para que quede máis bonito como nós, que che piden unha caixa de non sei que poderías poñer, que hai pregos nos que ti colles varias caixas de os altavoces dos ordenadores e poderías chegar ali e dicirlle, mira, aquí está o que pediches, se non, vas de ir a polo equipo millor, coa millor mesa, todo, por qué? Somos uns enfermos a ese nivel. Sí. E eso tira contra nós. Eso a verdade é que tira contra nós e non digo que teñamos que facer as cousas mal, ni moito menos, pero sí que temos que facer que esos pregos recollan o que son as necesidades reais. Eu teño a sensación nos últimos anos de convenio, que un pouco por onde veñen estas xornadas, ¿no? Como foron estos 10 anos, de que no ámbito privado, nas producións privadas sí melloramos moitísimo. Hai 15 anos o doble turno nun festival era impensable e hoxe en día prácticamente o contrario. Pero no ámbito público queda moitísimo por facer. É moi difícil convencer a estos técnicos de cultura, que a veces ni son técnicos de cultura, de que fagan uns pregos como detallados, que a mellor oferta non é solo a máis barata. E eu teño oído a técnicos decir, con ter a festa me vale. Entón, é algo do que podía sair de aquí os compromisos de poder, como poder... Aí seguimos neste punto no que ao final todo se fai. E ao final o concerto saiu. E quen aprecia... e eso vai no lombo dos traballadores, no bolsillo do empresario que se meteu a licitación ou etcétera, non? Pero ao final, cal é a conclusión do que fixo a licitación? Que ben o fixe. Mira que ben saliu todo e que barato. E que barato. Claro. Entón, bueno, eu creo que eso tamén é unha falta de experiencia en parte do tecido empresarial e en parte pola pouca supervisión. Este sector, antes, cando falábamos dese ámbito propiamente laboral e decía que era bastante complicado, o é a todos os niveis. Eu teño que recoñecer que, a ver, para un concello, e non vou falar xa dos distintos concellos, porque en Galicia a tipoloxía de concellos que temos tamén enorme, non? Pero eu xa como cidadán diría, hostia, tes un enxeñeiro para que te faga licitación de todas as obras públicas, baches, tal, boom, que é imprescindible. E che vou exixir eu, naqueles concellos que nin eso teñen, que teñas un para unhas festas que se fan 4 veces ao ano, ou para 4 concertos que tes ao ano. Entón, bueno... Hai concellos que teñen ese persoal e outros concellos que non o teñen. Concellos que teñen ese persoal... Tampouco significa que o teñan que o fagan ben. No, por eso digo. Pero aquí... Na contratación pública esa licitación se contrata, é dicir, primeiro se contrata un proxecto, despois se contrata. Non digo que tengamos que chegar a ese terreno cada vez que ademais nos meten na construcción para outros ámbitos de exigencias, etcétera, pero bueno, eu creo que sí que deberían de ir pensando que teñen que recorrer a asesorías externas para facer as licitacións e que non, eso non é un acabose e que, bueno... Ofrecimos desde Tesgal, ofrecimos a máis dun organismo público que facía subvencións, ofrecimos asesoramento gratuito. Nos preguntaban, bueno, que vides pedir? Non, nos vimos a ofrecer. Como? Nos vimos a ofrecer o asesoramento. Que a vosa subvención leva acompasada pois unha produción, que ese concurso que se queda... Non me interesa.
hoxe en día, porque claro, un traballo extra que me vai a supervisar a mí, quen é este, que me ven a mí a decir como teño que repartir os cartos, que facelo, cando realmente despois dou fago e me olvido. A ver, non interesa porque eles non teñen un problema. E que non o teñen. Eles están fan O problema temos nós. se presentan un montón de empresas, consiguen tal, todo sale ben, aparentemente, etcétera, porque hai moitas cousas que podes saber como están mal por dentro, pero que teñen unha visualización máis difícil fora, non? Etcétera. Ou incluso ainda que teñan, está igual. Pero ese é o hándicap que tamén temos que entendelo desde ese punto de vista, pero que problema teño eu? Eu non teño ningún problema. Que me ves contando ti que teño un problema para facer isto? Si levo facendo 15 anos e cada vez o fago máis barato e nunca teño problemas. Sí. Esa é a súa realidade. Por eso o millor temos que intentar... Eu creo que, obviamente, hai que denunciar na Comisión Paritaria todos aqueles convenios que se vexa, que incumplen as condicións... Contratos. Aquelas condicións que van facer que non se poda preservar o convenio laboral. Entón, eso é fundamental. E unha delas é onde están as xornadas. ¿Dónde están as xornadas de horario de traballo que hai que desenvolver aquí con esta producción ou con este evento? É dicir, como me estás pedindo que che licite nun prego no que a porcentaxe de persoal laboral é dun 40% e non sei se van traballar unha hora ou 6. Pero eso non só nas licitacións, moitas veces tamén nos contratos menores cando che den, oye, mira, me faz este chollo. Bueno, pero este chollo, cantas horas é? Sí. Porque moitas veces se contratan algo, un equipo, por decir algo, unha prestación de servicios inmediata e non tens nin idea de se van ser 3 horas, unha, ni che digo que vai ser. Se escoitei a máis dun empresario que a mí o que me gustaría é poder este orzamento do material, ahora ponme aí cantas horas son e completa ti. E xa sabes si o que che gusta. A ver, o custos de persoal son moi importantes. Antes, cando decía que non somos empresas que eso, que estamos fundamentadas no noso persoal, etcétera, é moi importante ese custo laboral, non? E entón, non tens ni idea de que tempo, a ver, a experiencia, etcétera, si ti podes saber máis ou menos, pero, bueno, o mesmo che cambian despois, ou moitas veces terá ocurrido, imagínate que, sobre todo empresas de aluguer, de material, sobre todo, bueno, empresas prestadoras de servicios e son, por poñer un exemplo, que non me faz isto, non, pero mira, é que dentro de 2 horas ven outro que vai facer, non te importa quedarte aquí. Así, tal cual, é dicir, por qué? Porque non visualizan que hai aí xente traballando. Non os ven. Sí. Bueno, pois, eu creo que xa levamos unha horiña. Non sei, bueno, no Zoom, aparte de decirnos que teñamos cuidado cas diademas, que as mascarillas é un problema. Non sei se na sala alguén ten algunha pregunta, algunha aportación. Sí, hola, bons días. Estamos a falar aquí do convenio colectivo que, bueno, por unha parte temos que sentirnos orgullosos de que sexa o primeiro e o único que existe en todo o territorio español e que vai xa poda súa terceira edición. Pero eu me surxe unha dúbida con respecto aos primeiros firmantes e aos agora actores do mesmo. Non tedes a sensación de que agora, con unha nova patronal en vistas e con, pois, a presencia de Tesgal e demais, que hai que, como somos moitos actores que ahora mesmo estamos de verdade traballando no sector, que non estamos representados ou non temos voz nese convenio, non estamos un pouco, quero decir, non sei se me entendes, si a falta de, non somos os actores, o sea, evidentemente ten o peso que ten, Escena Gallega, non llevamos a quitar ni moito menos, pero que faltan representantes, que faltan actores nese convenio. Bueno, aquí faltan un montón deles, os sindicatos, bueno, de feito. Quero decir, os sindicatos mayoritarios xa están. Sí, creo que a pregunta o que di que si realmente 10 anos despois
cambiando tantas asociacións patronais, aparecendo novos movimentos sindicais. Si realmente sería bo pedir apoio firmante do convenio, non sei se vai por aí a pregunta, para poder entrar nunha nova paritaria e meter novos actores nese convenio. Consideradelo interesante. Sí, pero é que non influye nada o que nos consideremos. É dicir, é un dereito que ten calquera asociación que teña carácter patronal, pode solicitar, meterse, e perfecto, porque vai enriquecer desde outra visión, se non forma parte xa de calquera das asociacións que hai. É dicir, nós por suposto non limitamos, nin podemos facelo, que asociacións patronais. Unha asociación patronal quere participar no convenio, está dentro deste sector, só ten que pedilo ao Consello de Relacións Laborais e dicir, que ahora mismo está a mí méteme aquí. Ahora mismo o Consello está sin presidencia, ahora mismo está un pouco, queríamos invitarlo tamén, e non tuvemos esa posibilidade porque non temos interlocución ahora mismo co Consello de Relacións Laborais. Bueno, eu aí sí que me perdo un pouco na parte sindical, digamos, pero supoño que no momento que vos conformades como un sindicato, que tedes unha representatividade, sei que a nivel sindical pois hai máis variables porque non só é dicir, os sindicatos de clase, digamos, defenden a todos os traballadores, entón sempre están representando o conxunto dos traballadores independentemente de cada sector. E despois sei que hai outras exquisicións nas que me perdo e non estou interesado, pero a ver, para nós, cantas máis partes da patronal, bueno, o primeiro que nos gustaría pola parte de que me toca de alguén é que a xente se sintira representada, as empresas que poden estar en alguén que estivera, porque para eso pretendes. Actualmente creo que somos 28 empresas, bueno, que é un número importante, pero despois calquera outra asociación, xa digo, que non creo que a nós non nos teñen que preguntar, nos dirán un día, mira, por parte patronal vides tantos. Bueno, me refería a patronal e a traballadores, a sindicatos tamén, o sea, me refería, daba da nosa postura tamén. Para nós, igual que digo da parte patronal, para nós sería fundamental que a representación sindical, sobre todo do ámbito A, que é no que estamos mayoritariamente as empresas alguén, estivera. Ben porque eses traballadores estén en sindicatos ou ben porque se hai un sindicato específico e tal, participe. Nós estaríamos encantados. Xa fixemos unha proposta ao respecto, xa digo, no seu momento, pero para nós, claro que é moi interesante porque que ademais, a ver, eu sei que pois, a relación, sindicatos, patronal, pero xa dixen antes que nós somos unha patronal un pouco que sufrimos e vivimos cos nosos traballadores moitas as cousas e vamos en común. Claro que vai haber cousas que non que estaremos de acordo. Bueno, pois un defenderá unha e outra, pero mayoritariamente no que respecta a todo ese longo camiño que houbo hasta agora e que aínda queda, vamos a estar de acordo e cantas máis visións teñamos ese respecto, pois mellor, non? Eu igual fai pouco poñía un exemplo sobre os viaxes, a xornada, do centro de traballo, o sitio de producción. Eu vivo nunha cidade que é Lugo, que non ten comunicacións con nada, casi non vou falar do tren ni do transporte público, pero incluso por carretera. Aunque ir a calquera sitio son minutos e minutos de xornada laboral. Entón chegaba un caso que lle decía, mira, se ti me dis que toda a xornada, non digo que non sexa remunerada, pero se ti me dis que toda a xornada do meu viaxe de 2 horas e media a Vigo, de 2 horas e media de volta, que son 5 horas, e me quedan 3 horas ou 2 e pico para traballar, me estás dicindo o que non traballa ali, o que colla traballadores ali e non teña aquí. Entón, bueno, hai cousas que temos que ver en común, non? Pero claro que sería para nós... Sí, e un problema para as empresas de Lugo que bueno, pouco se nos escapa o tema, pero que sí, que outro dos problemas do sector é a concentración da industria no iso da P9, no? De Ferrolatí. A ver, eso sempre vai pasar, digamos, porque en aqueles sitios que hai máis facilidades tal, pero bueno, pero que todo se pode contemplar, non? E todo se pode estudiar e pode haber solucións.
Xa digo que moitas delas requiren dese réxime especial, pero bueno, eu creo, xa digo, que creo que avanzamos moitísimo, que creo que se os traballadores, non vou dicir eu que teñan aí ao seu empresario que matan os meus tamén, pero creo que ese diálogo sobre o convenio entre os traballadores e co empresario é productivo. Eu, a verdade é que o fago con maior ou menor sorte cos meus. Bueno, tamén é certo que cada un ten unha visión, etcétera, pero intenta chegar aí a un objetivo, non? De, bueno, que crees que podemos? A verdade é que tamén como patronal, cando vou a reunións, solo falar cos meus traballadores para ver se me poden aportar algo. Obviamente non vou defender ali os intereses dos traballadores, vou defender os intereses da patronal. Pero, bueno, hai aportacións aos traballadores que van no camiño da defensa, por suposto, tamén da patronal. Vale, eu quería simplemente facer unha aportación e a sensación que me queda despois de todas estas cousas que falamos, tanto de produción como de contratacións públicas, ao final, a sensación coa que me quedo é que ao final parece que todos esos problemas ao final os remata asumindo o traballador. É a sensación coa que me quedo eu, É dicir, ao final, todos esos axustes económicos que fan tantas unha empresa privada ou un estamento público, ao final, se ninguén toma unha decisión de decir, señores, hasta aquí, o que remata facendo todo ese traballo, toda esa, digamos, morralla, remata sendo o traballador de abaixo. A sensación que nos queda, aos que traballamos ao final, que temos que tomar nosas decisións e plantarnos nós, e que sexamos sempre nós os malos a hora de ter que reivindicar os nosos dereitos ou ese convenio, como acabades de falar, que o convenio ben clariño, o que pon, o que din, e as cousas son como son. Non hai moito, si falar e dialogar, e verá cousas que se poden, pois, negociar ou negociar, pero un convenio ben clariño as condicións que pon para o traballador. Entón, se a patronal non fai nada por intentar defender o traballador, que entendo que eles xa teñen bastante co seu, e os estamentos públicos tampouco fan, ao final terá que ser o traballador o que colla e se plante. É que non están deixando outra opción. O convenio laboral existe justamente para que non se cargue no lombo do traballador. É dicir, lle dá todas as armas ao traballador para que en función do que está redactado nese convenio exixe, reivindique e diga hasta aquí sí, hasta aquí non, porque son os meus dereitos. E ese é un arma que teñen os traballadores e que eu non podo interferir. É dicir, nós temos plantexado como patronal inxenua defender, poñer no punto de mira o incumplimento por parte de certas empresas do convenio. Pero non temos esa potestade. Primeiro é que non a temos, é dicir, esa defensa é dun traballador a través dos seus sindicatos. E é quen a pode exercer. E é quen a ten que exercer. Porque, senón, efectivamente, quen descafeina un convenio non é o empresario. Eu comentaba máis por esas contratacións públicas das que falachedes fai un pouco, que ao final parece un pouco de broma que o estamento supostamente que ten que cumprir os dereitos do traballador directamente o salte polo forro ou non veña especificado nesa contratación pública pois o traballo que realizan os traballadores. Entonces, claro, a sensación, claro, o empresario asume esa parte hasta o punto que pode ou non pode, pero ao final, sendo un poquinho sensato, ao final, quen remata asumindo todas esas precariedades que fai esa contratación é o traballador. É así, Non estou con isto dicindo, botándolle a culpa nin a patronal e tal, sino que ao final, entre comillas, a patronal non fai nada, a quen lle toca facelo é o traballador. E o traballador, ao final, se ti tomas unhas posicións moitas veces que son un pouco, pois van contra a patronal, porque neste caso é o teu jefe máis inmediato, ao final parece que ti eres o malo, que ti eres que non sei que, e ao final te poñen un X ou te poñen calquera cousiña e te meten nunha esquiniña e non traballas
Se eres freelance, se eres traballador da empresa, pois bueno, terán que tragar contigo ou sen ti, pero ao final te están poñendo un pouquiño contra o paredón. O propio estamento público, digo, A ver, sei o que dis porque, bueno, é unha situación que sufro en distintos sitios. Efectivamente, ¿no? que sufro, bueno, sitios moi puntuais, pero efectivamente reivindicar as cousas e tal, pois, pero bueno, é que non te podes plantexar. Digo, tens que reivindicar cando tens que reivindicar. E é así, é dicir, tens un convenio colectivo que ten unha serie de dereitos, non digo que vayas á inspección o día seguinte a denunciar, pero tens que falar co teu empresario e dicirle, mira, isto non pode ser. Os empresarios non podemos incumplir o convenio. No, É unha frase, digo, non podedes nin vos nin nadie. Non podemos facelo. Non nos está permitido. Non digo que non se faga, digo que non nos está permitido facelo. Entón, en ese diálogo co traballador, pois, bueno, ese traballador poderá decir, oye, mira, a ver, pasou isto un día, bueno, e ao final me comín eu marrón. Creo que... Pasou outro día, o terceiro non vou comer eu. Non sei, eu creo... E a mí eso non me parece malo. Por suposto, cada cousa é un mundo. Pero a defensa do convenio colectivo radica fundamentalmente nos traballadores. Tamén en nós, a ese nivel de licitacións, a todo eso. E a través da comisión paritaria. Pero radica fundamentalmente en... Creo que a pregunta vai por outro lado, que efectivamente nunha das reunións que tuéramos ca Inspección de Traballo, falaba con respecto ao traballo, de que son mecanismos para denunciar, me decía, coño, denunciar. Así de simple. A pregunta creo que vai por outro lado. Si temos, e corríxeme se me equivoco, si temos concursos mal feitos que o empresario asume e o traballador que teria que facer? Denunciar, pero non pode denunciar o Concello. O traballador ten que denunciar a empresa. No, a ver... Ten que denunciar a empresa. Por eso creo que a pregunta vai, non sería mellor que a empresa se adiantara denunciando o Concello antes de que nos teamos que denunciar a empresa? Pero non é así. Creo que vai por aí a cousa. Non é así exactamente. A ver, todo aquilo que vulnera o convenio laboral se denuncia a comisión paritaria. Se transmite a comisión paritaria e aí se pode transmitir calquera. Sí, pero eu direi que a empresa que me contratou me incumpliu isto. Non teño nin siquiera... Pero é que a empresa que che contratou non pode incumplir nada. A realidade é que non pode incumplir nada. Entón ti terás que dicirlle á empresa, oye, mira, isto... volvo ao mesmo que decía antes, non? De unha cousa é que planifiques como e outra que existan imponderables que teñen que ser mínimos ou imprevistos que teñen que ser mínimos. O sea, si os imprevistos son máximos, entón non son imprevistos. Digo, é un puto desastre. Ti pensa que, bueno, vamos poñer unha 10% de porcentaxe imprevistos a nivel económico, etcétera, pues, trasladado ao campo laboral ainda sería menos porcentaxe, pero os imprevistos non están aí. Pero entón o traballador, independentemente do que licite o empresario, sigue tendo os mesmos dereitos. Non é o seu problema, porque igual que cando sae ben, non che vou dicir, oye, bueno, mellor si neste sector. Igual que decías que eso é unha patronal pouco patronal, porque estades moi de man a man cos traballadores. Os traballadores, os sindicatos somos poucos sindicatos, traballamos man a man con vos. Entón, claro, se a mí me contrata a tua empresa para facer unha produción dun concello que está mal parida e que ti decides, falo de ti por non personalizar, ti decides, a empresa X decide aceptala e iso repercute en que eu teño unhas condicións que están infringindo o convenio, eu teño unha opción, que denunciar a empresa que me contratou, non o Concello. Non necesaria, a ver, non necesaria. Porque a mí que me contratou, fuches ti. Por suposto, ti. Entón creo que a pregunta del viña, coño, que ao final parece que o denunciamos nós, os nosos jefes... Pero sí, pero non é denunciar. É dicir, volvo ao mesmo. O teu empresario non pode incumplir o teu convenio. Non o pode incumplir. Tampouco unha administración podería. No momento que iso pasa, terás que falar con él e dicirlle, por que pasa isto? Bueno, pois pasou isto, por isto. E despois aí decidirás que caso lle faz
unha vez ou dúas, pero se non, será que ese é o hábito que está licitando para gañar contratos por baixo das condicións para que despois pasar ao lombro dos traballadores. Sí. Entón, si falo desde a perspectiva esa de que falo, de que temos un traballo común entre empresarios e traballadores, si eso non o podemos falar despois a ese nivel, entón non é real. Entón, o teu empresario, o teu traballador e traballador, e non hai comunicación posible. Sí. E tampouco o empresario poderá decir, non, é que senón non traballo, non? Bueno, a ver, vamos a... Quizás de aquí salga algún mecanismo, algún acordo. Eu entendo o que el di, é dicir, que é moi jodido estar dando coñazo todo o tempo. Para isto, pero non é ser o malo nin o bo, mira, aquí está isto, vamos a intentar cumplilo. Porque ademais creemos os dous en que é positivo para a empresa e para min como traballador, para estar aquí a gusto e para desenvolver o meu traballo, non? Ao final é vital eso, eu creo. Non sei se tedes algunha outra... Está aí el... Coño, que voz. Nada, dúas cousas. Unha, como parte do redactor do convenio e empresario, que modificarías no convenio para ben e para mal? Tanto, por exemplo, flexibilización de horarios que falabas antes dos técnicos que van con artistas ou tal. E despois, como todos somos conscientes da figura do autónomo, agora está ben coñecido como falso autónomo, que somos a maioría traballadores normais que nos damos de alta en autónomos para facilitar a contratación, a facturación e poder dedicarnos a varias cousas. Como ves ou como podíamos meter esta figura tan particular do noso sector dentro dun convenio que se entende que para traballadores contratados por empresa? Empezo polo final, é dicir, o autónomo é un empresario individual, e digo que pode ter traballadores. Entón, no momento que ten traballadores, ten as mesmas obrigas co convenio que eu. É tan empresario como a min. É outra figura fiscal do autónomo que non ten traballadores, que ele é traballador pola súa conta. A ver, aí xa dixen antes que este era un terreno complicado no sector. Eu creo que é moi importante o que acaba de pasar en Barcelona e creo que é moi difícil defender que non hai dependencia dun técnico de toda unha empresa que pon toda a estructura, que coordina o viaxe, etcétera, os horarios, planifica os horarios, pon todo o material. Entón, a figura do autónomo eu creo que cada vez vai estar máis cuestionada, porque polas directivas europeas tamén se está cuestionando, se empezou polos riders, ahora hai outros camiños. A min, francamente, me teñen comunicado que chegaría aquí en algún momento. E eu creo que un autónomo é un autónomo cando o é totalmente, decir, é un empresario que decide como fai, cando corre o risco, ventura, a súa actividade. Exacto, así está redactado, non é moito máis que discutir, aparte que non se sometan a convenio. Eu creo que houve un abuso do autónomo e creo que moitas empresas tamén tiveron moitos medo, problemas a dar de alta a traballadores. Non sei por qué, a verdade, pero bueno, era... Bueno, ahora ainda ten máis obriga. Eu non quero decir... Eu creo que neste sector moitísimas veces a maior parte da xente que empezou a traballar nunca pensou na súa vida laboral, nunca pensou nela. E calquera traballador desde o primeiro día debería de pensar na súa vida laboral e como que dereitos ten por se ven unha pandemia, non ven, etcétera, non? Pero eu creo que vai ir reducíndose bastante esa figura do autónomo. Blanco, temos algunha pregunta máis? Nos quedan 5 minutos. Sí. A ver, eu simplemente quixera facer unha precisión que va a ser o obxecto da seguinte charla, pero coido que é necesaria agora. A ver, hai intereses colectivos e hai intereses individuais, teñen diferentes legitimacións, e no caso concreto dos concursos públicos, a legitimación para acudir á vía
dos distintos recursos que recolle a Lei de Contratos do Sector Público está aberta sempre en defensa dos intereses individuais para os que se presentan á licitación, é dicir, para os empresarios que concurren ao concurso. Están en todas as fases do procedimento. No caso das patronais, das asociacións de empresarios, tamén en canto exista unha afectación non só de intereses individuais, senón de intereses colectivos do empresariado. E no caso dos sindicatos, o Tribunal Constitucional hai moito tempo que dixo que non todas as fases do procedimento do concurso están abertas á legitimación dos sindicatos. En concreto, a adxudicación non se pode recurrir por os sindicatos porque para nada lle afecta a un sindicato quen sexa o empresario que resulta adxudicatario. Si se pode, sempre cando se poden ver afectados dereitos sociais colectivos, se podería chegar a impugnar a licitación. Vou poñer un exemplo, é dicir, poñamos por caso que un contrato público non sucede, pero pudiera suceder, introduce unha cláusula discriminatoria. Pois, por exemplo, unha cláusula discriminatoria de xénero. Bueno, aí sería impugnable. Que sucede? Que unha vez que está adxudicado o contrato, é como dicía o Blanco moi ben, quen está obrigado a cumplir o convenio é o empresario adxudicatario. Para que vos fagades unha idea, isto tamén está resolto pola jurisprudencia, os contratos públicos, as licitacións, non poden poñer o convenio colectivo concretamente aplicable que considere, senón que ten que poñer unha cláusula general que é de aplicación do convenio sectorial que resulta aplicable. Bueno, pois ese convenio obriga ao empresario e no caso de que ese empresario non cumpla, pode darse tamén unha doble situación de legitimación, que é a defensa individual que afecta ao contrato de traballo individual do traballador e aí o traballador, se quere ou non quere, será quen teña que defender os seus dereitos. E se existen cuestións nas que un sindicato está legitimado para actuar, pois o sindicato tamén poderá actuar nese caso concreto. Vale? Pero o que non vai suceder nunca é que quen non está legitimado poida actuar en lugar de quen sí está legitimado. E eu vou poñer con un exemplo moi claro. Eu non podo, en lugar de vos, excepto cun poder notarial, evidentemente, pero eu non podo, en lugar de vos, reclamarvos para vos unha indemnización, pois, por exemplo, por despido. Se vos non actuades, se non queredes actuar, e as causas polas que non queredes actuar xa son fariña de outro costal, ninguén no vosso lugar pode reclamalo. Bueno, era un pouco tamén o obxectivo desta primeira intervención deixando semillitas para o resto do día, porque o tempo se nos vai. Temos unha pregunta de Zoom, creo, que non sei se Emma pode transmitir, porque non a ves aquí. Pode ser que teñamos, porque se nos vai o tempo. Aí va. Creo que xa temos a pregunta. Que pasa coas empresas do sector que siguen outros convenios como metal ou comercio metal? O traballador segue sendo un profesional técnico de espectáculos? Wow. A ver, Para esta mesa non sei se é máis adoitada. adscripción das empresas ao seu convenio realmente faise pola maioría da prestación do servicio, habitualmente faise pola maioría de prestación do servicio que realiza. Incluso creo que hai unha páxina web na que podes poñer o CNAE do propio Ministerio e que che di realmente na páxina de Tesgal temos a ligazón. cal é o teu convenio, etc. Pero teño que dicir que
que sí que é unha situación que xa vivín, competindo con unha empresa que incumplía o noso convenio e decía que a maioría de prestacións dos seus servicios era de outro. Pero a realidade é que na prestación dese servicio non había algunha das figuras esenciais que estaban na licitación, co cal non podía ter eses postos de traballo. Entón, bueno, é difícil aí o recurso, pero efectivamente se a empresa está no metal, cando ven traballar con nós, vai seguir no seu convenio. E o que pasa é que, bueno, está dentro da produción que fagamos, pero o convenio é o que ten a empresa. Bueno, o que está escrita. Bueno, non sei se temos algunha pregunta máis. Nada, vamos, eu pensei que nos iba a sobrar tempo. Estamos a 30 segundos do final. Moitísimas gracias por responder a este embolao, por, sobre todo, tentar dar resposta a todas estas cuestións que tiñamos con respecto a como se pariu, como surdiu ese convenio. Gracias por participar únicamente sin a connivencia dos outros actores do sector que declinaron acudir. E esperamos eso, que deixáramos desta conversa sin midiñas para no resto da xornada, que podamos ir dando solución. Vamos facer unha paraña dun café e ás 12 estamos de volta.